xa en robos e preguntas. Sofía. Grazas. Ben, hai unha casa en Curros Enríquez que está vallada e leva xa unha temporada no cruce dos 4 camiños. O final, bueno, que impide o paso dos peóns e ademais é perigoso porque entendo que está vallada polo tellado. E, bueno, se ven un día así un pouco ventoso, pois voa unha tella e... Xa se lle comunicou. Claro, pero bueno. Ben, despois, na rúa Curros Enríquez, esquina Enríquez Parrondo, a casa esta, están os cables de alta tensión, bueno, os cables... Os que están polo chau, os que veñen pola fachada de todas as casas e ali baixan o chau. Sí, son de alta. Xa está. Falamos da esquina do famoso poste. Sí. Que quitaron, non, que está ali. Hai un... Bueno, está... A ver, si falamos da mesma. Falamos da mesma. A ver. Da que fai esquina. Quero decir, ali hai unha esquina vallada, que será que non ten o poste, así un triángulo vallado e unhos cables, pero así, O poste xa se quitou, Sí, pero digo os cables que están no chau. Hai un que é de R, o que queda. Dicho porque ainda falei onte co Óscar, que é o dono. Bueno, a min dame igual a titularidade do cable, de quen sexa, quero decir... O que hai é de R, vale. Xa están avisados para ver que acabamos con ese tema dunha vez. Vale. Pero leva moito tempo así, Bueno, iba a preguntar por o socavón da rúa que tras a estación de autobuses, pero xa dixeron que teñen o proxecto e en breve inician, non? Hai unha serie de baldosas levantadas na rúa Chamosolamas. Pero estou aquí cas 14 que me plantexou por escrito. Ninguna desas está aquí. Porque estas son novas e as repetidas van despois. Claro, pero por escrito, non? Sí, por escrito tenas aí. Pois, por eso. Ben. Digo, empezar millor todos polas... Empezamos polas... Ahora digo eu, porque... Vale, para ir sacando, senón depois xa se mezclan, xa non sabemos cales... A ver, un segundo, por favor. Eu aquí teño cando comenzan as obras para o cambio do céspede da Douceira. Sí, vale, veña, esas primeiro, logo. Bueno, o pliego xa está elaborado en fase de adxudicación e as obras comenzarán na data en que os usuarios das instalacións consideren máis oportunas para crear os menores trastornos dos usuarios. A duración das obras estimas en 15 días e os rapaces terán que entrenar pois noutros campos da comarca, salvo que coincida cun período vacacional ou que non xoguen. Trataremos de axustalo aí. Despois pregunta a 2, a 3, a 4, a 5 e a 6 se van facer melloras na Uceira, vale? Pregunta polas gradas, pregunta as instalacións, estás realizando un proxecto integral que será enviado ao goberno. A concelleira xa tuvo contactos co secretario xeral de Deporte e incluirá a ampliación da grada, decentamento do aparcamento e outras melloras que demandan os usuarios. Ben, este proxecto é o que todavía se vai a levar a Madrid. Hai un que temos xa ca Consellería de Educación e de Deporte, que era o que era posta en funcionamento polas tardes e a mellora do que era o pabellón da Uceira, pero é independiente. Que tamén incluía o que era xa nese, incluía o aparcamento e unhos servizos entre o pabellón e o campo de fútbol. Non sei se a conta naquele espacio que está ali. O pabellón que dá para lá e o campo de fútbol para aquí. Sí, pois entre os dous o acceso pois había tamén unhos baños unhos baños fora do pabellón, porque o pabellón non ten baños, dáse conta. Sí, bueno, pero se teñen o proxecto, pois nas comisións tamén sería interesante que o coñecésemos, digo eu. Bueno, si se toca o tema, si. Si se toca o tema, ai mi madre. E cantas veces, home, teño aquí, non sei cantas veces fixemos a mesma pregunta. No. Sí, por escrito, que a señora secretaria da fe en todas as actas. Está preguntando por outra cousa.
Non, está respostando usted outra No, cousa. dígolle que hai un Vamos a ver, proxecto, estamos dígolle- falando da Uceira e dime que ten un proxecto para o Na pabillón do Uceira hai un colexio que depende da Xunta. Na Uceira hai un proxecto que lle mandamos a Educación e a Deportes, que é para posta en valor e en uso polas tardes do que é o pabillón existente, Sí, e hai outro vale. proxecto que é o que lle digo que se está a elaborar para mandar ao goberno. Bien. Perfecto, pero hai que diferenciar os dous, porque non teñen nada que ver o Bueno. un co outro e non cubren as necesidades. Faga preguntas, por favor. Que información nos poden trasladar sobre o proceso en curso de estabilización de plazas para funcionarios e persoal laboral interino? Bueno, hubo un acordo unánime cos representantes sindicais para a elaboración das bases, que prácticamente son como as que está a utilizar a Xunta, con algún matiz ao mellor particular, pero basicamente eso, e que van a rexir este concurso, e neste momento xa se iniciaron varias fases para empezar cos procesos de selección. Neste momento, pois, van o que é na primeira fase persoal de oficinas, nunha segunda fase irán todo o que é brigada e un pouco tamén por cuestións de cursos e cuestións dese tipo. E xa lle digo, saldrán ahora publicadas as bases e o tema, pois, sobre marzo ou abril debería ser xa iniciar eses procesos de selección. E logo, bueno, pois terán que continuar ao longo do ano 23. Cando van a comezar as obras da Rúa Ourense? Pois temos xa o convenio que xa mandou a Confederación Hidrográfica e seguramente na semana que ven ou como moito na seguinte faremos un pleno extraordinario para aprobar ese convenio e sacar a licitación ás obras. Ben. Que información nos poden trasladar ao respecto da Casa da Xuventude? Bueno, a Casa da Xuventude e outros servicios municipais pois serán ubicados no actual centro de saúde unha vez que se faga o novo. É a hipótesis que manexamos. E ata aquela non temos nada. Que información nos poden trasladar sobre a situación do local para as Difica? Bueno, tuve unha reunión cunha representante de Kogami que viña acompañando aos membros da Difica. Mandeilles o borrador do pliego do contrato, estaba analizando a 11 porque para ver se lles entra, saben que lle teñen que dar unha subvención e tan pronto den o visto bo, pois levaremoslo a firma e a darlle as chaves e xa digo, estou esperando a resposta. Quedaron en mandarlle a Nacho, que é un representante, penso que da 11 e xa digo, estuveron aquí que os de Kogami e xa lle entreguei. Vale. Temos algo avanzado para resolver a problemática e poñer en valor Pena Cobertoira? Bueno, os veciños están a realizar xestións para constituir a comunidade de Montes e poder registrar o comunal o seu nome. A partir dese momento, pois, será cando teñamos que negociar con eles. Temos algunha documentación máis do padroado da Fundación Irmáns Prieto que nos poidan facilitar? Neste mes pecharánse as contas do padroado do ano pasado e será aportada ao padroado de Fundacións de Galicia. Sí, Estas xa son rogos que vou a repetir. Bueno, o que lle digo é que eso, que un pouco que lle contestei, vale? Preguntaba Sofía pola Nacional 541, creo que xa falamos. Sí, sí. Reiterar o valado de seguridade, aumentar o valado de seguridade no escalón da Alameda, mellorar a recollida do lixo, a limpeza viaria. Aí, Sofía, vanse demandando novos contenedores según o solicita a xente e vendo tamén a Diputación elabora informes sobre a viabilidade do contenedor en cuestión, sexa de vidro, sexa de papel, de acordo? Un pouco, bueno, por se hai potenciais usuarios, se non os hai, etc.
Perdón, que me saltei a pregunta. O do valado de seguridade do escalón da Alameda? Sí, xa lle dixen que estamos xa prácticamente determinando que usamos, si cristal, si tela metálica, porque, bueno, é algo cante, porque hai que elevarlo moito, Sofía, casi 1,5 metros. Digo, para ter seguridade. Xa. Entonces, Bueno, non sei, eso me imagino que é un non tema podan técnico para que... que non podan subir, bueno, pero como subes ao banco e logo subes indo ao bordillo, daste conta. Claro, sí, me dou conta porque é perigoso. Bien. Vale, esas son as do outro día, non? Bueno, había 17 que era iniciouse o expediente para a retirada da medalla de ouro de Franco. Esa é para xa lle digo peche, que non. pero esa é para peche. Bueno, pois xa lle contesto eu. Claro, por eso vale. me alterou o orden. Bien. A ver... O mismo, vamos a ver, certo... Sofía, por escrito. No, por escrito, eu vou nas formular e vostedes resposten, pero a pregunta que llevo a facer agora, penso que xa respostaron nos medios de comunicación e a verdade é que xerou moita polémica. É certo que se ten que volver a cambiar o céspede do Espiñedo despois de gastar fai menos dun ano 185.000 euros? Si se ten que cambiar, está en garantía obra. Moi ben, sempre cando se reúnan as condicións que a empresa pediu e puxo. Moi ben. Cal é o proxecto que van a levar a Madrid para pedir o orzamento e mellorar as instalacións deportivas? Estaría ben que o... Xa lle dixen, o da Uceira, o pabellón. No pabellón hai que vanse meter a unión entre os dous pabellóns, vaise meter un gimnasio, bueno, toda unha serie de cuestións, pero por eso lle digo, si é por escrito, podo ya preparar con máis... Comprométese vostede a facilitarnos o proxecto na seguinte comisión? Que proxecto? O que van a presentar? Si está elaborado, sí. Estará antes das eleccións? Estará antes das eleccións? Non sei, evidentemente a execución non. Ou será? Evidentemente a execución non. Hai vento pola bancada da dereita. As eleccións faltan 3 meses, Sofía. Como van os pregos do contrato da auga? Ben, estuveron aquí os da empresa xa, e, bueno, esperemos que en 2 meses e medio estén elaborados e entregados. Que cobertura ten a veciñanza ante calquer incidencia nestos momentos pola situación na que nos atopamos? O contrato está como prórroga igual. Xa levas as preguntas, Como, perdón? Digo que non contasto máis, que por escrito. Pois, hoxe sí que vou a pechar ca mellor. O 6 de outubro de 2022 pregunteilles quen atentara contra os 2 cercis que encabezan a Praza Maior. Encolléronse vostedes e a concelleira responsable de ombros e levamos agardando dende outubro a que nos resposten. A brigada non foi. Entón, sería... Penso que foi emerxencias, non? Penso, Pero de contestarella por escrito, porque a verdade non... Emerxencias dos herdeiros da Cruz? Non, non sei se traía un equipo de emerxencias. Emerxencias nosas, que é o Grumil. Penso, non sei. Pero mirarello e direillo. Dende o 6 de outubro, esa tena por escrito, Non. Ai, non. Ai, non. Serio, Sofía? Home, na acta do pleno está, hai que leelas. Sí. Bueno, despois vémola, pero non está, Dígolle porque as preparei todas, Secretaria. Preparei as 17 súas. Nesta non. Perdón. Claro, eu digo... Pero son acumulativas, Ou é que si no último pleno... Bueno, non dixen outro pleno, non te digo que non. Eu estou falando do 6, do 10 do 2022. Apunto aquí e xa preparo. 6 do 10. Hombre, que se interveña... De 2000? 22, que se interveña nas árbores da Praza Maior e que nadie sepa nada... Non, sí que sabemos, xa te digo. Pero entonces, que pasou? Contestarei xa, eu creo que foi o 2000, vamos, pero teño que confirmar. Pero, bueno, e por que o fixeron así?
Bueno, porque había que adaptar os altavoces e as cousas, supoño, non sei, non teño que miralo. Medioambientalmente eso, o sea, hai que colgar un altavoz e... Non sei, teño que miralo. Teño que miralo, Sofía, direi yo... No, que dixo a policía local que era perigoso agora un deles. Sí, Perigoso? Claro, porque a árbore, para ter equilibrio, ten que estar ben podada. Bueno, ahora vanse podar todas fuerte. No, pois se o podan igual que a ese, deixanlle o tronco. É unha demanda que temos dos veciños, sí. Sí, porque, bueno, xa vedes que mantén a folla e saca moita luz a plaza, como as farolas. Están un pouco despeinados. Sofía, por favor. Finalizado. Grazas, alcalde. Bueno, pois, alcalde, sería bo que lle botara un vistazo ao que dio o regulamento que vostedes propuxeron e se aprobou aquí sobre rogos e preguntas. É dicir, primeiro, nos pasámoslle as preguntas, sobre todo as repetidas, por escrito. Despois, as que xurdan desde que nos as pasamos ata que chega ao pleno, vostede nos plantexámolas e vostede pode non respostalas. Poden xurdir 2 ou 3. Ou 6 ou 7. Eu hoxe traio 6 ou 7 só dos decretos, alcalde, xa llar vou ler despois. Entonces, claro, nos os decretos nos temos hasta uns días antes do pleno. Temos 10 preguntas por pleno por concelleiro. Por concelleiro. Espazo Común ten 30, a parte das repetidas. É o que dio o regulamento que se aprobou. Ben, eu xe voume parar un pouco, xa que o pleno foi rápido, porque ás veces hai que facer balance das cousas. Entonces, bueno, mire, primeira pregunta, podemos coñecer as datas dos órganos colexiados para o mes de febreiro? Serán comunicados ao longo da semana que ven. Vale, xa eu preguntei na Xunta de Voceiros e na Comisión. Agradeceríamoslle que non fora sempre ter que andar detrás e ter que andar pendientes. Ben, vamos ca obra da Rúa Ourense. Que nos conta logo de cando se vai facer a obra da Rúa Ourense? Está o convenio que lles dixen, teremos un pleno extraordinario para aprobarlo. Vale, pois ahora... Mandou uno esta semana a Confederación. Vale, pois mire, en abril do 21 díxonos o proxecto de mellora da Rúa Ourense xa se atopa redactado e enviado á Consellería de Infraestructuras que existe un compromiso de colaboración para a realización das obras que serán financiadas polo Concello e a Xunta de Galicia. Ben, eso díxonos en abril do 21. En xullo do 21 díxonos Sergio... Sí, claro, claro. Eu estou dicindo, alcalde, non me vai permitir ler as respostas que vostede mesmo deu outras veces? Vale. Digo, cal é o problema? Non, de algunhas que vostede nos leva dicindo cousas diferentes e se nos di outra, pareceme lóxico. Para que sirven os rogos e preguntas, alcalde? Para que sirven os rogos e preguntas? Eu sei que non lle é incómodo que se diga o que vostede foi dicindo, pero son palabras súas. Os rogos e preguntas sirven para ser contestadas. Claro, e se cada vez nos di unha cousa diferente, que está facendo vostede? Que o poña agora en evidencia, que vostede nos conta cada vez unha cousa, moléstalle. Non o faga. Conte a verdade, diga o que é cada vez, e xa está, non invente unha cousa. Xa está dito, vai haber un pleno extraordinario para aprobar o... Alcalde, mire, en xullo do 21 dixo vostede, está Sergio redactando o proxecto. En decembro do 21 dixo, estáse traballando coa Confederación, pode ver o expediente cando queira. En xaneiro do 22 fíxose unha foto co presidente da Confederación e anunciaron a asinatura do convenio, que despois... Do protocolo. Non, eso non o dixeron, eso deixémolo nós despois. Non está aí a hemeroteca, e está a súa foto, ali os dous asinando un convenio que no punto 5 decía clarísimamente que só era unha declaración de intencións que non servía para nada. Entonces, máis palla. Pero en xaneiro do 22 xa dixo vai licitar cando a Confederación teña rematado o proxecto, cando se poida. Un día na COPE dixo vai para o vindeiro mandato, en outubro dixo vai vento en popa. En novembro do 22 dixo está en licitación. Alcalde, claro, como os veciños da Rúa Ourense non van estar molestos? Entonces, agora... Estuven con eles... Sí, xa sei, con todos, nas cociñas. Actuaron na redacción do proxecto, nas aportacións... En caldos proxectos, en caldos 5 que anunciou. En todos. En todos. Bien. Que pasa co poste de Fenosa en Aguisar? Fenosa presentou alegacións e... E como son os prazos, alcalde? Porque hai un decreto seu, dende o decreto seu creo que é do verán, de xullo ou de xuño, no que lle mandaba retiralo. Vale, eles presentaron un recurso, pero habrá os prazos. Sí, pode estarse... Está dentro dos prazos? O recurso e a resposta do Concello? Penso que sí, non... Home, díxonos antes que lle pasáramos as preguntas para que tuvera tempo de No, velas. pero sí, digo, vamos a ver, presentaron el recurso e está sin resolver o recurso. Vale. Non diante do Concello, sino diante da Xusticia. Foron á Xusticia, non presentaron un recurso diante do Concello. Foron á Xusticia, vale. Pensa ou sabe? Creo que sí, home. Bueno.
Claro, despois dentro dun mes saldrá outra cousa e agora está improvisando e pasamos as respostas por escrito para que traia a información, para que nos poida contestar ao caso. Mire, quere un exemplo, alcalde, de por que hai que facer estas cousas? Como está o expediente para resolver o problema do saneamento en Bagarelas? Está a Diputación tramitando. Vale, pois mire. Xullo do 21. Está Sergio elaborando o expediente de expropiación. Prácticamente xa o debe ter. Outubro do 21. Comezando a expropiación. Decembro do 21. Os técnicos teñen redactado o proxecto de expropiación. Xaneiro do 22, xa está o proxecto. Hai que iniciar o trámite de expropiación. Xuño do 22, chegou onte a resolución da Deputación para expropiar. Xullo do 22, o seguinte paso é facelo. Só son 1.500 euros. Outubro do 22, vai nos plans provinciais do 2022. Novembro do 22, os plans provinciais, cando lle digo que se está acabando o ano, pódense prorrogar. É mentira. Non están nos plans provinciais. Teño aquí a resolución dos plans provinciais da Deputación publicados o 8 de marzo e o único que presentou o Concello do Carballo asfaltado as pistas de Godas a Longoseiros. Mentiu cando nos dixo, está aí, están as grabacións de Badal, calquera veciño pode ir a rogos e preguntas que son fáciles de topar e ver que todo isto que estou lendo teño entrecomillado porque son palabras súas. Como nos pode decir que vai nos plans provinciais, alcalde, pero como nos pode decir que vai nos plans provinciais e non vai? Como pode dicilo? É dicir, como pode chegar aquí ao pleno, que é sagrado, joder, que aquí hai que vir a falar ao caso. A Diputación falou co propietario, o propietario pediu 3.000 euros por si daban negociado. E que ten que ver eso cos plans provinciais, alcalde, como afirmou vostede aquí no pleno? É un error, porque nos planos provinciais... Dous plenos está aí, pode ver calquera. Evidentemente, claro, unha vez que fun ver os papéis, seino. Pero vostede dixo aquí textualmente nos plenos de outubro e novembro, e pode ver calquera, que estaba incluído nos plans provinciais. Entonces, que quere que lle diga? Como non vamos a facer estas cousas? Como non vamos de vez en cando a deixar claro que non hai maneira? É preferible que non resposte, alcalde. Diga non, dame igual, cale, pero non minta, non invente estas cousas. Ao final hai unha xente perxudicada, unha xente que confiaba en que vostede iba a dar realmente unha solución a un tema que levan anos pedindo. Falamos de darlle un saneamento a unhas casas que é unha obriga legal do Concello. Como está o tema da Casa de Xuventude? Bueno, xa lle contestou a Sofía, non? Que iría ao centro de saúde, e mentres tanto nada, a pesar de que aquí había un acordo para que se fixera na Casa da Cultura, provisionalmente. Cando se van por marcha as cámaras de seguridade da Alameda? Non está previsto que entren en funcionamento. Abril do 21. A función que teñen as cámaras instaladas é de permitir un maior control de dito tráfico rodado. Neste momento estáse falando cos veciños e negocios para pôr en marcha o seu funcionamento. Decembro do 21. Xa se está traballando en varias opcións para a súa posta en marcha. Alcalde, xa se está traballando en varias opcións para a súa posta en marcha. Estamos mirando, mire, en xullo dixo, estamos mirando, non interesa moito, pero en outubro dixo, sí, vanse poñer en marcha. E agora, hoxe toca que non. Ese é un plan. Toca que non, sí. Hoxe toca que non. Ese é un plan, alcalde. Claro, pero é que os rogos e preguntas deberían ser algo moito máis serio. É dicir, a min que diga, non os vou poñer en marcha, ou non me interesa, ou teño, pero non me diga cada pleno unha cousa. Sí, pois digolle que non. Ben, hoxe toca que non, pero en outubro dixo que sí. Bueno. Xa se fixo a devolución das tasas das escolas deportivas? Algúnas sí, as que presentaron xa o certificado bancario xa asinei algúnas. A pregunta, informouse aos afectados todos? É dicir, todo o mundo sabe que ten esta posibilidade, este dereito? Supoño que sí. É doado a través das propias escolas, é doado de facer. Eu hai xente que sei que ainda non se enterara. Eu sei que hai xente que tiña dereito á devolución e que non o sabía. Digo, para que se teñen interese procuren a forma. A legalización de verquidos da edar tamén xa lle contestou a Sofía, non? Sí, bueno, aí sí. Vale. A obra da Rúa Testeiro? Está metida xa nos planes provinciales. Perdón, na modificación de crédito que leva a cabo a Diputación este mes. Vai a Testeiro, vai a Ríosil, vai a Puerto Rico e vai a Colombia. Entón, vai na financiar a Deputación esa obra? Sí, hai un compromiso por parte do presidente de que lle metera un proxecto de 150.000 euros que é o que lle mandamos. Ben, o paso de peóns da Rúa Fernández Pousa entrou caco que se falou antes do plan de mobilidade. En calquera caso, como xa unha vez nos dixo que a policía non o vía, pero que sí se iba a facer algo, que se iba a pintar contra a vontade da policía, algo hai que facer. E un deses exemplos, acábase a beira rúa e hai que botarse a estrada. Xa non digo que vaya nunha silla de rodas ou cun carro de neno, pero para calquer peón unha solución ten que tela. Non pode ser que circule por unha beira rúa e chega ao final e non haxa máis que botarse a unha estrada, ademais, estreita por onde pasan bastantes coches. Entonces, sería ideal toparlle unha solución. Seguimos en novas dos informes de liquidación da empresa de recreación dos anos 19, 20 e 21. Xa o remitiu a tesorería e está revisando tesorería, de acordo? Os do 19, 20 e o 21? Sí. Vale, bueno, xa non o vou ler porque eso xa non o dixo máis veces, pero bueno, neste caso si sempre nos dixo o mismo, que xa casi estaban.
A redacción dos previos do contrato da auga se lle dixo a Sofía que 2 meses e medio, non? Bueno, de máis ou menos, é o Vale. que dixeron eles. Eles viñeron a tomar todas as mostras, os datos, de acordo. Recabar a información que ten que darlle Viacua e a que lle ten que dar o Concello. O Concello é económica e administrativa e Viacua. Ben, bueno, falouse moito do burato de Margarita Taboada, vimos o anuncio. Está adxudicada xa, Está adxudicada, Sí. vale. Precisamente unha das cousas... Hai un problema gordo en xeral que as empresas non atopan personal e... É que un dos problemas, non sei se ten que ver con eso, alcalde, teño que lle preguntar, é unha cousa que está relacionada e emana dos decretos, porque vimos que se fai invitación a empresas tanto para a obra de Alberto Vilanova como a de Margarita Taboada, Sí. e para unha dúas empresas de CEA, e na outra é unha empresa de Maside, outra de Gomesende e outra de Dacón. Non hai empresas no Carballiño que poidan acometer estas obras? Que queiran traballar e que se comprometan en plazo, non? Empresas do Carballiño que queiran traballar se comprometan en plazo, vale. Pois se é así, Eu que sepa, non. Vale. Xa digo, as que miramos... se falou coas empresas do No, Carballiño digo, isto é para facelo xa, claro. Non, claro, sí, pode ser que sexa o que vostede di, ou se falou cas empresas do Carballiño, cas que podían facer. No, e xa vos digo, hai moitas obras que renuncian as empresas. Perfecto. Por falta de persoal, digo, non sei, aquí hai un empresario, pero eu creo que hai un problema serio de atopar, non? Eu digo, Pero afectará igual as de CEA e as de Maside que as do Carballiño, ese aspecto, digo, ou hai máis persoal en Maside. Terá menos chollo. En Maside abonda o persoal, sobra, en CEA e en Carballiño. No, Vale. No, alcalde, digo que me chama a atención que ese argumento. Poden dicir, no, é que non están ocupados con outras cousas e non queren facer, vale. Pero o problema do persoal será común. Vale, intermodal tamén creo que xa lle preguntou Sofía, non? O proxecto do centro de saúde... Bueno, a Xunta está a elaborar o proxecto técnico e o Concello a modificación do plan puntual do plan xeral. A modificación que vexo que se lle encargou a unha empresa, non? Sí, non, ainda non se adxudicou. Bueno, que se lle vai encargar a unha empresa. Home, claro, é que eso non... Vale. Sergio, non, primeiro xa non pode, por lei, como arquitecto municipal. Vale. Eso xa que está sin adxudicar, co cal os tempos ainda van... Isto levará un tempo fazer o informe... No, está xa para... Sí? Vamos, a punto. Vale. Penso que non, vamos, que non debería... O tema... Esta semana debería quedar xa feito. Esta semana? Home, mañá é viernes, pero Iba a dicir. está todo... No, está todo xa, vamos, por vistos vos e con... Entón irá ao vindeiro pleno? Porque ten que pasar por pleno a modificación. No. Non ten que pasar por pleno? A modificación do pexón, me refiro. No, pero a modificación non. Da adxudicación, claro, pero quero dicir, por eso eu decía que ainda tarda bastante o procedimento en sí, todo, claro, agora ainda redactar os pregos... inicial cando estexa feito traballado eles, vamos. A última modificación... Mirad un pouco esta. Por eso digo, tardouse case 3 anos en facer a anterior, o sea, que agardemos que esta sexa máis áxil. Esta eu entendo que é máis rápida, porque é máis... Pero aínda así. Pero aínda así... Bueno, pero é un dotacional pasalo de transporte a sanita. A todo. A todo. Xa para, quero dicir, e aí entendo, bueno, que a Xunta terá interés en acelerar e, bueno. Bien. Vale, tema da auga de Paciños, alcalde? Nada, xa está redactado o proxecto, xa tuve unha reunión cos veciños aquí no Salón de Plenos, vai a 100.000 euros e consiste en levar a traída de auga a Paciños. Dende a Bubela ata Paciños, non? Hai que poñer ali un centro de impulsión, un bombeo, e arranxaríamos o problema definitivo. Vale, perfecto. Baches do Freixo de Partovia? A brigada comentará os traballos en unha planificación do Departamento de Obras. Por isto levo preguntando, creo que son 4 anos. 3 anos e pico, sí, casi os 4. Sí. Pois, dende que en abril do 21 dixo que están previstas actuacións en Partovia, que xa mantivo unhas reunións cos veciños, ata cando dixo que xa estaba a brigada en xullo do 21, a cando dixo en outubro do 21 que en breve, a cando dixo en decembro do 21 que nestes momentos está a brigada baixando e agora van ir ao Freixo. En xaneiro do 22, mire, fai un ano, dixo vostede, xa foi a empresa, e dixo que iba a adxudicar, a evaluar o costo, porque está moi mal. Xa fai un ano e pico que dixo vostede que foi unha empresa porque estaba moi mal. En maio do 22 dixo vai no plan de obras. En xullo do 22 dixo, hoxe aprobamos orzamento e agora xa se pode facer. Claro, que quere que lle diga? Non, se preocupados están os veciños. Eu non estou preocupado que moito non vou por ali, pero os que viven por ali si están preocupados e molestos, porque, claro, xa é moito tempo. Ben,
O local das Difica, penso que tamén lle respostou Sí, a Sofía. Agardemos que sexa, por fin, agardemos que esta sexa boa. As demandas dos usuarios das pistas de pádel estuven repasando e dixeronnos que xa estaban resoltas. Non falei con ninguén para sabelo, comentou Silvia, creo que no pleno anterior, que estaba todo arranxado, polo tanto, dos afundimentos de Aquilino Sánchez xa se falou por activa e por pasiva. Xa se cambiaron, levantaron e están arranxando. Vale. A inauguración da fábrica de papel, xa me contestou no anterior que na primavera, tampouco eliminei. Vale. Xusto. O problema do carril bici na rúa Costa Rica, co carril bici do parque, falou co xente do ciclismo, que son os que nos transmiten a queixa. Sí, sí. Ten arranxo, sí? Sí, bueno, hai que señalizar e hai que limpar moito, porque ali é o que dicía Sofía, xuntase moita terra, xuntase as toallitas, cando sale auga, barro, pero sí. Pero esa rúa non se fixo de nova, a baixante. A baixante non ten que ver, o donde sale é outra, a que ven paralela, sabes, polo o colector, o que é o rompeu colector. agora. Esta sí, estaba aí de maravilla, digo, botó ao río e... Bien, os veciños de Mouriz, que xa nos comentou, non sei se, eu creo que algo vin por aí, que está previsto asfaltar o camiño do San Benito do Marañaba, a estrada, pode ser? Non está previsto, vale. Está previsto, metido no plan provincial deste ano, o que é Mouriz a Granxa, e a que nos quedara en Mouriz hacia a Fonte. Vale. Vale. Por certo, piden en Mouriz tamén un contenedor de aceite. Comentaron os veciños, había posibilidade de ponerles un depósito de aceite. É o que lle contestei un pouco a Sofía, tampouco... Non, nos transmitimos... Os usuarios, xa sabedes como é, digo. Nos transmitimos a solicitud neste caso, que teñen que valorar se é factible son vostedes. No, sí, teñen que pedir por escrito, nos... Sí, eso lle dixemos, pero bueno, dixemos que xa o comentaríamos aquí. Nos mandaremos yo a... Vale, hai registros atascados na Rúa Mirto en Flores en xeral, recibimos bastantes queixas. Penso que máis que nada foi pola intensidade das chuvas. Digo, xa... Isto xa era de antes, xa non lo transmitiran antes da enchenta. Están limpando e creo que teñen xa en axenda. Compróbeno por si acaso. A ver, o tema da parcelación maneiro, creo que son plenamente conscientes algúns membros do goberno da problemática que hai ali. Levamos tamén preguntando por isto case 2 anos. Díxosenos, teño aquí, podía buscalo, pero xa non vou a repasar. Vamos a ver, primeiro díxosenos... Era para Vilar, para a pista de Vilar. A pista de Vilar, pero hai que pasar por riba da vía. No, que levarán camión. Hai que subir por... Claro, ben, pero e eu pregunto agora... Pola urbanización do Moucho, que lle chaman. Sí, e eu pregunto agora, onde está ese proxecto? Por que se desenvolveu? É dicir, por que ese non outros? Por que só se abriu ata ali? Só se abriu a parte dunha finca, non se seguiu abrindo cara adiante. Polo que nos consta... Pero é que iso é só un depósito. Só atravesa esa finca. Non, é só un depósito, é unha copia. Vale, pero entonces dime, vamos a ver, vais a abrir unha pista ou non? Aí non, vais a abrir a Vilar, a de Vilar. Vale, vais a abrir a de Vilar. A de Vilar vai salir a urbanización do Moucho. Que sí, non, ubico que coñezo aqueles camiños, ben, pero en calquera caso. Esa é a que se vai abrir. Ahora vamos á pregunta, xa non vou entrar, porque xa o dixo vostede no pleno un día de quen era o solar co cal, ainda había que ser máis cuidadosos. Non sei se sabe, vostede di que empezou un de xaneiro dunha determinada maneira, e un empecéino de outra forma. Uns veciños dali chamaron, desesperados, porque se lles estaba inundando o seu xardín, e enseguida a súa casa, e tuvo que ir a emerxencias a actuar ali de urxencia, porque todo o que se acumulou ali, a poda, o escombro e demais, o que fixo foi tupir unha canalización dun regato que pasa por ali e meterlo todo na casa aos veciños. Entonces, teñen vostedes incluso un... Non pode haber poda. Na finca da que estamos falando podouse, e quedou a poda ali, porque eu fun e vino, isto vino eu. Sí. O dono ou alguén que mandou o dono. Non, sí, home, non, digo, non. A ver, volvo a dicir. O que temos é material de obra. Bueno, pero estoulle dicindo que é a parte que afecta ao Concello. A parte que afecta ao Concello é que ali estáse botando escombro e iso está xenerando un trastorno aos veciños das casas do lado. Co cal, vayan a mirar e resólvano antes de que veña outro montón de auga e teñamos que vir aquí de parlamentarnos de que choveu moito, porque hai cousas que se poden prever. Vale, a árbore perigosa no parque, que unhas veces dixo que sí, que se iba a quitar e outras que non. Penso que sí, non? Que se quitou. A que estaba ali no taúde. Ainda non empezaron as podas ali, ainda non foron outros. Vale, levamos, bueno, ese está para talar, máis que para podar, levamos con isto máis dun ano. A web municipal, que sí está pagada, que o razonábamos no último pleno, que se pagou 15.000 euros, sigue estando en probas no aire cando se entra por un lado, sigue estando, e o Rueiro, que xa levo 3 plenos dicindo,
aínda leva Melbourne. Se lle botou a culpa ao informático, se lle botou a culpa á empresa, pero que levamos meses falando desto. Estamos indo a Fitur, que está moi ben, promocionar o Carballiño, que é o primeiro que fai calquer turista. Alguén quere comentar algo, por favor? Podemos deixar de farfullar? A ver, acabo de decir, acabo de decir, imos a Fitur, que está moi ben, non sei quen infire de aí calquer crítica, pero calquer turista que queira vir ao Carballiño, e supoño que o sabrán, o primeiro que fai é buscar na páxina web do Concello que vai ir, e ver o que pode visitar. Lupe, se queres falar, que che den un micro. Que che den un micro. Non me gesticulaches, que falaches. Bueno, Lupe, por favor, hai xente aos teus lados que te oiu. Lupe, por favor. Mira, de verdad, eu estou encantado de que falen todos. Denlle un micro a cada concelleiro, a cada un que se defenda como poida. Pero isto de estar farfullando cando os demais estamos opinando, non procede. Por favor. Que parezo o que? Perdona. Que dis que parezo? Unha Wikipedia. Téñeme chamado cousas raras, pero Wikipedia non che mo chamaran na vida. Home, xa, pero alcalde, por favor. Xa, pero os árbores do edificio da Veracruz, foi no mirar, que os veciños nos din que... Sí, vale. Sí, están altos. Están altos demais, por eso, que deben chegar ao quinto ou sexto piso, casi se me descuido. Chegan ben arriba. Pregúntanos cando se vai facer, a parte do asfaltado que queda pendente, que é da Deputación, xa sabemos, pero terán vostedes que insistirlle, da estrada de Cabanelas, que quedou asfaltado só a metade. Estamos en contacto con eles e din que van agora xa. Vale, e dinnos os veciños que... É un tramo que quedara porque precisamente para meter a renovación do saneamento, que non se fixo... Pero xa leva así moito tempo, digo que... Sí, non, leva un ano, prácticamente. E de paso dinos os veciños que estaban escoitándonos que tamén lle lembremos que ali levan tempo pedindo unhas beirarrúas. Hai un bo tramo ali que non ten beirarrúa e que eles pídenas. Se despois é factible, teñen o que valorar vostedes. Puxen aquí outro día, ainda non o fora a ver porque me dixeron, pero efectivamente, vayan mirar o firme da estrada que atravesa a Ponte de Arcos. No principio, indo do Carballiño ou indo de Arcos cara a Pol, a primeira parte pola esquerda comeza a fundir un pouco. Mírenos a ver se hai... Claro, comuníquenlo, mírenos por se acaso, por se hai que facer algunha actuación antes de que sexa un problema. Falouse xa do tema da obra de Espiñedo, pero parecenos ben, porque evidentemente é un desastre como quedou, e se é culpa da empresa hai que reclamarla, pero tamén é certo que o arquitecto municipal certificou a recepción da obra que estaba todo correcto. Eso está nos decretos. Bueno, pero tamén é certo que se xogaron 8 partidos en nada. Pero eso non é culpa da empresa. Exacto. Eso non lle poden achacar á empresa. Bueno, entón, como din que vai asumilo a garantía? Vamos a ver, porque non hai... Nos medios de comunicación dixose outra cousa. Penso que non hai problema. Que a empresa se vai facer cargo, sí? Ojalá. Home. Ampliación do parque empresarial? Bueno, está todo en marcha, xa ven como vai o tema, que andan cas avaliacións ambientais estratégicas e leva o seu tempo. Vale. Falando de árbores tamén, esta creo que non a tiña antes, ou xa o comentamos alguna vez. Estrada das Turesas, lateral do balneario. Sí, está comunicado a propiedade o... Vale. Sí, unhos árbores que están na beira rúa. Só está pendiente baixar os calas, que veñan os de Fenosa e deixa baixar os calas para podar, pero está valorando que algún árbol desos está malo, que se cae que cortalo, vale, pero por eso os veciños de ali daban os queixas dunha cousa e da outra, perfecto, vale. Non vou ler todo o que xa se dixo desto, pero do asilo xa nin falamos, non? É dicir, a documentación, despois das últimas declaracións, se é verdad que as fixo no xornal, non dixo que de contas nada, que eso é cousa da Fundación. Entregaránse o que lle dixen a Sofía, entregaránse ahora a Fundación de Padrados e... Pero vostede lembra que hai un acordo plenario tomado aquí, creo que en xaneiro do ano pasado, onde dixo que nos iba a dar todo eso. Xa lles din as propiedades de Madrid, xa lles din todo eso. Bueno, todo eso, deunos o que lle parece a vostede, non o que nos pedíamos. Claro, nos pedimos máis cosas. O que non sei é o problema de ensinar as contas, non entendo. Menudas, xa digo, non dependen de mí. Pero, alcalde, cal é o problema de ensinar as contas? Bueno, depende, vostede é patrón. Non teño ningún. Hai 3 e vostede é un deles. Sí. Vale. Nada, quédame, xa acabei con todas, quédame novas, non teño moitas, van ser rápidas. Con respecto á invasión do solar municipal a carón do instituto, do que xa temos falado, por fin hai novas do xulgado, sabes, é algo... Non hai nada, porque aquí lembran que chegaron a notificación, que lle dixen que día, que lle dixen en que circunstancias... Vale, o sea que por fin era certo. Estaba todo parado, me imagino, non, Ricardo? A huelga de secretarios. Vale, bien, non, eu... Mais que nada, a pregunta é se o Concello está facendo o que lle toca para asegurarse de que defende os intereses, independentemente de quen teña razón ao final, de que se defenden os intereses do Concello de veciños.
Hai unha cuestión que me comentaron, porque vimos nos decretos que a unha das partes, o abogado dunha das partes, se lle deu acceso ao expediente. Sí, hai un decreto de data, non me acostumbro a isto das gafas, de data 26 de xaneiro do 23, asinado pola secretaria, en este caso polo concelleiro, porque o alcalde non pode asinar cousas relacionadas con este tema, que lle dá acceso á documentación do expediente ao abogado, non vou dicir o nome, en representación de outra persoa da que non vou dicir o nome, pero vostedes ben saben de que falo. Por que se lle dá acceso ao expediente a estas persoas e os outros, a outra parte, nos comentan que a eles dende setembro non se lle deu acceso, a pesar de que o pediron en reiteradas ocasións. Non, a secretaria non me vai respostar. A secretaria non ten obriga de... Home, se vostede lle pide, sí, a secretaria, se vostede lle di que fale, fala. Falarei con ela e non sei por que, supoño que lle darán a todos, non? Bueno, neste caso, uns teñeno porque o vimos no decreto e outros non o teñen porque non o dixeron onte. Entonces, bueno. Temos queixas por a falta de pitado, que tampouco é responsabilidade do Concello, pero se poden mandar un escritiño do eixo do Ribeiro. Asfaltouse, pero quedou sin pintar, e de noite é tremenda esa estrada. Baixando o Barón está peligrosísimo. Baixando o Barón, incluso indo cara a Cea, na zona do Matadeiro, e circulase moito por aí. Onte pintaron, no Matadeiro. Vale. Que de feito pintaron en línea continua e ahora non dan entrada. Para entrar no Matadeiro? Que fenómenos. Non avisan, non? Que fenómenos. Bueno. Coméntanos un veciño de Mesego que xa debeu meter un escrito que hai unha casa en ruínas que linda Cadel. Sí. Sabedes, conocedes o caso, non? É a do Carou, é destes, non? A casa que está en ruínas non sei de quen é. A casa... Non, digo, é un cacao. É un problema Un cacao destes de herencia. De titular... Bueno, pero hai que buscar unha solución porque o veciño do lado está facendo as consecuencias. Son varios veciños, para que nos España de acordo ni... Bueno, xa podémoslo comentar. Pero terá que o Concello... Podémoslo comentar en privado. Sí, non, incluso nestas cousas habrá que ver, pero o Concello terá que actuar e despois reclamar, pero claro, agardar a que pase algo. Non, xa actuamos, xa limpamos algún ano, Sí. Así o mínimo, claro. Bueno, pues... Sí. Hai algunha novidade con respecto ao tema da estación de lavado de vehículos da Rúa Ourense? Non hai novidade. Digo, hai novedade en Coruña, creo que foi, non? Non lle deron a razón ao Concello e ahora está en, non sei se é Madrid ou... Eso vai se recurrir aínda, entonces. Pero vai non recurrir o Concello? Sí, sí. Vale, vale. Entón, xa está posto. Entendemos que a sentencia que decía é que a licencia que deu o Concello non estaba vendada. Igual que no tema do tanatorio, que é a seguinte pregunta de como está o tema da indemnización suposta ou que pasa que a compañía de seguros se fai cargo, como está? Estamos neso. Eles mandaron unha valoración e, bueno, vale. Hai que avanzar aí. Rúa Saleta, Chavai. Vale. Eu que sei, vamos a ver, a Rúa Saleta, a empresa adjudicataria, xa lle tuvamos que mandar á Xunta un requerimiento, o que é o órgano de contratación para votala. Porque desde xuño que está adjudicada, ainda non empezaron. A empresa é unha empresa que está dando problemas en todos os concellos, prácticamente en quiebra técnica, non vou dicir o nome, evidentemente. Non é necesario. Non é necesario. Por non meterme en líos. Non, aparte... Pero, bueno, é un problema... Entonces, bueno, está pasando para a segunda, de acordo? Bien, do céspede do campo da Uceira, preguntoulle Sofía, e dixo vostede que estaba en fase de adjudicación. Sí. Eu aproveitei para ir a mirar o perfil do contratante, non hai nada. Pois está todo xa preparado, o pliego, todo. E hai partida orzamentaria para eso? Sí, sí. Hai partida orzamentaria, vale. Vamos a ver, está pechando as contas, de acordo, e xa pasa directamente. Entón, ainda non hai. Haina, porque xa é das que... Vai na ver. É das que pasa do ano pasado, sabes, desas que xa... Pero que o ano pasado non había. En AD. Pero o ano pasado non había partida para esta obra. Bueno, pois haina, a ver haina. Vale, vale. Non... Creeremos yo. Mire, antes son 40.000 euros, antes cando falábamos de que unha empresa se faga cargo das cousas e de que tal, lembreime que o vin nos decretos de cando falábamos da adxudicación da piscina municipal no verán. Adxudicouse a piscina municipal a unha empresa da cal tampouco vou dicir o nome, pero deu problemas. E despois veu unha segunda empresa a socorrer, a salvar o escenario. E aquí preguntouse por parte, creo que dos tres voceiros, como iba a quedar a situación se o que iba a cobrar a empresa que se contratou de segundas se iba a minorar a empresa que se contratou de primeiras. E dixeronnos que sí, que o custo non ia subir, que o que cobraba a segunda empresa se lle reducía a primeira. Pero nos decretos deste mes resulta que a primeira empresa cobra, e
ou das gafas. Cobra íntegramente os 54.528 euros que viñan no contrato. Non se lle minorou absolutamente nada. Está aquí. Hai que verlo, non? Hai que verlo. Claro, é que é o que falamos aquí. Entón, ou nos mentiron daquela ou aquí hai un erro e alguén pagou moitos miles de euros dos veciños de máis. Claro, pero estas cousas... Hai que verlo. Vale, creo que me quedaba a última, se non perdín xa o... No, esta. Nada, solo era preguntarlle se estamos competindo con Abel Caballero en prolongar o Nadal, pero nós por despois, habrá que quitar o árbore en algún momento. Chamamos 20 veces e a ver se xa o quitan. Estamos en febreiro. Fixéronos tamén o favor de poñela de primeiros. Teño unha última, permítame, que me quedaba aquí, porque me quedaba dos decretos. Péguenlle unha volta as axudas ás asociacións de veciños, porque non é normal que só se darán 900 euros entre dúas asociacións. Claro, pero é por algo. Habrá que mellorar as bases, habrá... Claro. Pero lembrades que vos lo dixeron, os que falarades con eles, que lle darades facilidades. Por iso digo darlle unha volta, porque non é normal que só se presenten dúas. Entonces, bueno, nada máis, gracias. Bueno, decíamos que o 7 de decembro do ano pasado resolveuse adxudicar a redacción dos pregos. Nese momento non estaba adxudicado, xa sabemos que está adxudicado. A redacción dos pregos da auga. Da auga. Sí. Tenes por escrito, supoño. Sí. Pois o que preguntaba é cando prevén que este adxudicado este contrato. Xa está, si fai. O contrato da auga, claro. O outro xa está adxudicado, xa vi. Por iso che preguntei o mes pasado. Aí xa che digo, eles comprometenos en telo en 2 meses e medio, o proxecto todo. E, olha... 2 meses e medio desde cando? Desde onte. Desde onte, o sea... Perdón, foi o martes cando tuve... Falaríamos entonces aproximadamente todo o mes de febreiro, todo o mes de marzo, a mediados de abril. Eso, aí publicaríase, entendo, non? Exactamente. Aí publicaríase, e cando se prevé que este adxudicado o contrato da auga, digo, porque que prazo se conta que se va a andar e cando se pode ter a adxudicación feita? En xuño debería estar, xa para non... Xuño? Mira unha cousa, cal é a situación actual entonces do contrato con Viacua? É un contrato precario, non ten as condicións... Bueno, e a pregunta é por que se deixou chegar a precario cando levamos dicindo reiteradas, non sei, levamos 4 anos con esta historia e ao final acabou quedando en precario. E cales son as consecuencias para o Concello de Carballiño que queden en precario? Ninguna? Prácticamente non. Vale, eu pregunto e ti contestas. Moi ben. Mira, o tema do transporte escolar a Uceira dos rapaces do Bodía Familia. Sabemos que hubo... Sí, un erro. Un erro nas preguntas que fixeron con respecto ao pliego, non? Sí. Cal é a situación neste momento? Que se está a facer? Vamos a ver, prácticamente a totalidade dos rapaces teñen direito a parada no... Sí. Onde sea. No Calvo Sotelo. Vale, e hai 3 ou 4 que non, que son douceiras, estánse levando... Como se resolve? Pagando a empresa. O sea, o Concello paga a empresa? Sí. É a única salida. Non, a única salida é facer as cousas ben no seu momento. Viuse quen contestou esa pregunta e fixo esa contestación errónea, sábese? Sí. E polo menos sábese que non vai volver pasar casos similares, porque claro, o que non me cabe na cabeza é que unha pregunta que se fai dentro do pliego de contratación contrata unha persona e non se sepa quen é. Neste caso, sabes, e non vai estar. Non por nada, porque non está xa. Bueno, pois cousas que hai que depurar. Tendes calculado canto lle vai supoñer isto ao Concello? Porque estamos falando, según teño entendido, de cerca de 1.000 euros mensuais. 800. 800? Sí. Por 10 meses, entendo, non? Non, son menos. Deben ser 6 ou así, non? 6. 6, por aí. Porque o contrato por canto tempo se diu? 2 anos, non? 2 máis 1 de prórroga. 2 máis 1. Vaise solucionar, entonces, digo por lo menos para o período de prórroga, facelo antes, que non pase isto, que non quede en precario, porque claro... Que pidan todos a plaza, de acordo? Que pidan todos a plaza. No, se estou dicindo que é culpa de que alguén contestou. Alguén, entendo, dende a mesa de contratación. Exactamente. Quero pensar que foi do Concello, xa se me dis que non foi do Concello, pois xa...
Digo eu, non? Sí. Bien. No, no. No, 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 no. Non... Pero bueno, sí, pero efectivamente, pero o que estou dicindo é que hai que verificar eses procesos para que estas cousas non volvan a pasar. Eso sí é responsabilidade. Pois entón tedes un problema de xestión grave. A que avisache? Vamos ver. Bueno. Pero que quere decir que non foi culpa ni del alcalde ni mía. Bueno, da igual, a culpa del problema que está aí, está resuelto y nada más. Venga, sí. Bueno. Vamos a ver. Concurso de ideas do parque. Digo para deixarlo claro. Sí. Que toca, vaise facer, non se vai facer. Vamos, que se facía. Quedamos que se facía fai 7 anos. Sí, vai se facer. Fai 7 anos, 7 anos. Vai se facer. Cando? Rita, Digo, xa, bueno, Rita, cando se fai o parece que pode ser concurso un cachondeo, de ideas do parque? a última, todo, mira, está recordo, preparado. digo porque xa vexo que non ter moita idea. A última vez estaba Nacho de secretario, quedamos en adaptar o anterior pliego á lei actual de contratos do Estado. Sí, pero a ver, estamos con muchos pliegos y siempre me dicen, hay otras cosas. Primero. Sí. Entonces, sine die, o sea, tocará. Bien. Vale. Preguntaba tamén por o plan de sostenibilidade turística aprobado polo Goberno dentro dos plans Next Generation. Afecta en algo ao parque municipal? Pouca cousa. A ver, mira, estáche dicindo de cal que sí e ti que non. Como é a cousa? Pouca cousa. De que se vai facer a ejecución Vamos a ver. positiva no parque municipal, está claro. Pero que se vai facer algo con cargo a este plan? Sí. É o que se vai facer? Vamos a ver, aí no plan recolle unha idea xenérica, están sin fazer os proxectos. Recolle unha idea xenérica de mellora de áreas verdes, de zonas verdes, etc. Ao longo do río. E o río atravesa o parque municipal, pero non está definido nada. Entonces, o lóxico, tendo un acordo municipal de concurso de ideas, deberíase incluir de forma que o concurso de ideas incluya tamén o aprobado no GES nestes fondos actuales, digo eu. Sí, sí. Bueno, novo centro de saúde. O que lle comentei, están para mandar o convenio, para asinalo, está redactando ante o proxecto, según me dixo o delegado, e nós estamos co tema de adxudicar xa a modificación do peixón. Non vimos nada na base de datos, na plataforma de contratación, todavía non saliu nada, e nos decretos tampouco. Pois, ahora, cando salga de aquí, vou falar co que leva eso e supoño que estará a punto de colgalo. Preguntaba tamén sobre a cesión da estación do tren. Habíase quedado de falar con Adif para ver a xestión conxunta ou a utilización das instalacións, e incluso en algún momento se falou da cesión ao Concello do que é o edificio da estación para aproveitamento para fines municipais e tal. Como está eso? Temos xa pechado o aluguer do que é o hall, os servicios e unha parte da taquilla para poñer o que é o servicio de venda de billetes. Vamos a ver. Digo, porque... A ver, que ten despechado significa que o ten firmado. Prácticamente estamos con un problema No, do IBI. prácticamente non. O sea, unha cousa está firmada ou non está firmada. Teñen que É mandar. como estar embarazado, non se pode estar un pouquiño. Teñen que mandar unha valoración do IBI Bueno, e xa está. o sea, non está. Pois vamos a eso. Claro, No. está firmado o alquiler ou non está firmado o alquiler? No, de momento non está. Ben, vale. Bueno, no punto no que estaba, pero... Bueno. Pero es que se me di que si me di que sí, No, é que sí, no. é que non, pois mira, estamos facendo aquí, está neste estado, pero está cerrado, non está cerrado. Claro. O semáforo de Conde Vallellano. Hai que volverlo preparar os plegos porque hubo unha suba importante de prezos. Pero non se chegará a publicar nunca. No, pero o orzamento que temos xa non vale. Eso é o problema da velocidade, non? Sí, é un problema de velocidade. De velocidade, claro. Bueno, pois, preguntas novas. Esta xa contestou,
porque na obra de Alberto Vilanova se invitaba a dúas empresas de fora do Concello de Carballiño. Quedamos en que no Carballiño non hai empresas con capacidade para facelo desas fechas. En ese tempo. A cuestión do desenvolvemento da área de reparto da zona entre Correos e a Rúa Carreira. Hai algunha novedade? É que nos dixeron que se publicara algo, eu estuve buscando, non topei nada, non sei se hai algo publicado. Está todo acabado, pero non se publicou nada, que eu sepa. Non, por eso pregunto. Para botarlle un ollo, pero digo, pregunto a Sergio e paso vos copia. O que estou preguntando, sí, o desenvolvemento da área de reparto. Supoño que o que fixestes foi o que dixeches a última vez, a ocupación directa da calle e nada máis. A área de reparto non se vai desenvolver. Digo para que lle quede claro aos veciños. No, está claro, vais a desenvolver a calle, que é o que... Efectivamente, despois os veciños xa se arreglarán, porque non se vai poder edificar nin facer o reparto hasta que se desenvolva a área de reparto. Quedalle como está. En ningún concello vai ter parker, zona verde, ni nada por estilo. Quedalle como está. Solamente se fai a calle. Sí. A eles e a vos. Entendo, o Concello de Carballiño non vai poder facer unha praza ali. No, bueno, nós o que queremos ahora é abrir a calle, que é o que demanda. Efectivamente. A poder facer outro tipo de... No, digo, volvo a decir, o compromiso con nós era do desenvolvemento da área de reparto. Queda claro que non se desenvolve a área de reparto. Digo porque a veces digo, mira, isto non é o que nos comprometimos de emitir. Sí que era. Pois non era. Queda claro, abres a calle. Perfecto. Sobre as declaracións da Concelleira de Deportes e Comercio, podeme contestar ela ou como vexades, non? Queríamos saber que compromisos trouxo da súa viaxe a Madrid. Podelle contestar ela que estuvo aquí. Nada, eu solicitei, levei un dossier por todas as escolas deportivas que temos, fotos das instalacións, no estado no que están, e entonces o compromiso deles e les van quitar unha línea de axudas ahora a finales de febreiro e principios de marzo. Entonces nos dixeron que prepararnos un proxecto desglosado e que yo presentamos. Entonces, a medir un teléfono de contacto para traballar conjuntamente que línea nos debemos dirixir, preparar o proxecto e presentalo cando salga publicadas as líneas das de sur. Entonces, estamos buscando zonas, xa temos ideas, agora hai que buscar zonas e preparar o proxecto. Quer dizer, de momento, proxecto concreto ningún. Evidentemente non me vou encargar un proxecto se sabes se le van a dar. No, é que... Se só levei a Xunta durante 3 anos, 4 reunións que me dixeron que sí, a día de hoxe non hai nada. No, é que... Se que fala de tanto dar proxectos, pois levei-nos 2 veces. E fun, toreáronme a 4 reunións co secretario de Deporte, con Educación, e sí, e depois de 3 anos e medio, nada. E vemos como a outros concellos están facendo pabellós, piscinas, áreas recreativas, se gastan 500.000 euros, 400.000 euros, onde non hai nada. Todo el proyecto ya está hecho. No, que dijo ya que no. No, hay que presentarlo. Xa o fixo Sergio, fai tempo. Lo hizo Sergio. Sí. Que no nos llegaron a sí. Lo llevamos a nosotros, aquí para nosotros. Lo llevo dicho 50.000 veces. Dicho sí, pero verlo no. Claro, pero eso está arriba. Vamos a ver, digo por aclarar, porque digo... Perdón, No, para nada. No, o que pedimos precisamente son respostas. O sea, o que me estás dicindo é que se vai abrir unha línea de axudas a instalacións deportivas en Madrid, que esa línea, cando salga convocada, faredes un proxecto para levar, e que levaredes nese momento. No, hai que facer xa un anteproxecto. O que acabas de decir é que tendes ideas, non que teñades un proxecto. Por favor, vamos a ver, o que acabas de decir é eso que dixeches. Temos ideas. Foi o que dixeches. O sea, se eu che pregunto cal é o proxecto, varme decir que non o tes. Ou si? Non o tes. Perfecto. No, digo, como levas dicindo que presentaches un proxecto á Xunta e eu, que a mí me coste. Por favor, Silvia. Estou ben escoitando todo o que dixeche. Por favor. Digo eu, non? Poderás escoitarme. Eu preguntei na Xunta e que sepan eles, do Concello de Carballiño non presentaron ningún proxecto. Tuveron conversacións. Hai algún proxecto presentado? Hai 2 veces o presentei, por escrito en empeño, presentei ao secretario xeral para o deporte. Así, na casa en de Mau. chocolate, en Mau, en papel, e levei un pen que mo pediu Manuel. Será ese o problema, de presentalo en Mau. No, digo porque eso, cando ti presentas unha documentación a outra administración, xa era un justificante de presentación. Eu presentei en Mau e por levei no empeño. E depois me dixeron que Por fácil. Mándanos por fácil. Sí, non poño en duda que yo presentaras así. Non o poño en duda, non o podo saber. Ora, se eu che digo que me des o justificante de presentación, varme dicir que non o tes, porque non está. É o que lle vou facer.
Ben, non é certo entonces que a Deputación, que non sepamos, nestes últimos anos financiou, ora, os 186.000 euros da reforma de Espiñedo, 60.000 para a reforma dos vestuarios, as 60 das gradas, isto é certo ou non? Eso foi antes de estar, nos últimos que... O único son os Por cento- 60.000 euros de ceste, o resto É certo, é certo. Estando ti, a Xunta arranxou as piscinas? Porque yo solicitastes, ou viñeron eles? Sí, dieron os 40.000 euros, un proyecto que gastamos Bien. 100.000 euros. Pero danlle 500.000 euros a outros Sí. ou 400 para facer unha piscina, non dan mil habitantes. O videomarcador tamén? Danos unha migaja Sí. para calarnos. No, para calarnos non debe ser. Bien, vamos a ver. Supoño que tamén fixeron a mellora do pabellón da Uceira, o arranxo do anexo, as pistas de pádel. Ricardo, perdona, eu estaba cando fixeron e teño que lle agradecer a anterior secretaria de Deportes da Xunta de Galicia, pero isto non lle teño nada que agradecer. Bien. Pero que use pouco. Sí, bueno, sí, no, si me parece ben. O sea, unha inversión en un pueblo como Carballiño Que dixen? de 60.000 euros en 10 anos. Bueno, bien. Sí. No. Sí. Por certo, nese mesmo período, as inversións do Concello de Carballiño en instalacións deportivas? Pagamos, pois mira, o 50% do suelo de parqué, bueno, pagamos, e todo pagamos un porcentaxe importante. Vamos pagado bombas na piscina, vamos pagado Bastante, pero cadeiras de bueno, calefacción Ricardo, na tanto que feira, se vamos pagado mantenimiento. Vamos a ver, ben. Pero esas inversións noutros concellos fainos a Xunta. Lidia, non soy eu la que estoy hablando. La Diputación, Bueno, venga. Estamos dicindo que hai taxis no Carballiño que se negan a prestar o servicio levando aos usuarios hasta a parcelación Maneiro. E que o fan polo mal estado en que se atopan os accesos. Entón, bueno, é unha cuestión que... Os accesos non están en bo estado. Claro, no, pero bueno, os taxistas protestan, sí. Pero que pasa isto cos taxis, sí, que se negan a... Bueno, é unha cuestión que tamén a mellor convilla falar cos taxistas, que sepan que teñen a obligación e que, bueno, é, por suposto, reparar o problema de base que é o estado desa calle. Sí. Como casi todas as urbanizacións. Sí, eso. Así calquera fai que Efectivamente, é que ese é o problema, e por iso hai que desarrollar as áreas de reparto, e para iso non axuda nada o que vades facer aí en Correos. Para iso non axuda nada. Que chegue o Concello e faga a calle non é a solución que a lei prevé. É precisamente por iso que acabas de decir. Xa... Bueno, a ver. Mira, na mesma zona, na urbanización Maneiro, hai un problema grave coa traída de auga, xa falamos aquí algunha vez, como está eso? Sí, abaixo. Será outra das millores que hai que meter no pliego. Pois non vos olvidedes, porque esa é unha cuestión importante. Ademais hai demandas importantes. Se onde vive Sofía está rompendo cada pouco, inde, para que vos fagades unha idea do grocemento, e claro, aí para o romper adiante, pois, toda a rede Sí, pero o que decimos? Volvo a repetir, o concurso de auga xa debía estar fai ano e pico, 2 anos, ainda non o temos, ainda estamos todavía recollendo a documentación para facer o prego. Polo menos que se incluyan estas cousas no prego e que algún día se solucionen. Como rogo, existen problemas, dinos os veciños, para acceder desde a calle Brasil a Julio Rodríguez Soto, que sería bo colocar un espello en frente. Sabemos onde estamos falando, non? Sí. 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 No, por iso digo, sí. Están demandando en... Bueno, non sei se... Vamos a ver, un dos problemas que hai é que os coches aparcan hasta xusto a salida e non se ve. No, en todos os sitios... Vale, pero que había que facer unha actuación e que senón non ves. E vas salindo hasta que...
Pero ben, Abarcaron os esquinas ali. Pero el espejo ¿por qué no se puede poner? Si pos pivotes nas El esquinas, espejo ¿por qué no se puede poner? danas espacio porque o cruce está aquí, e pos pivotes... Facilita, Porque no sí. es solamente Claro, esa bueno. calle, sino casi toda la persona. Donde tuve o último accidente. Sí, pero ese é un problema máis É que- grave, además máis. Vale, Tú vale. vas saliendo ata aquí, claro. Fala, non ves? fálanos os veciños tamén de que falta iluminación na rúa Puerto Rico e na rúa Colombia. Nos dos puntos. Non solamente porque estén farolas fundidas, sino porque hai que reforzar. Por aí tamén se fixeron edificios novos, vive máis xente agora que fai un tempo. Hai que poñerles, vai ahora xa tamén metido no plan, perdón, na modificación de crédito que vos dixo, que vai levar ahora a Diputación as dúas calles, a faltar, unha arranxa total. Vale. Bueno, isto é sobre o tema da Rúa Saleta, non? Da Rúa Saleta, sí. Vemos que se adxudicou en agosto, que está sin facer, xa nos falache cal é o problema coa empresa. Pero o que estamos a ver é que na outra fase ou nas outras dúas fases, porque foi unha fase inicial e despois un modificado que foi ao 50% do presupuesto inicial na Rúa Saleta. Sí. Daste aproximadamente o 50% do modificado, sí. Pero, bueno, a cuestión é o estado en que se atopa hoxe. O estado en que se atopa hoxe, pois, pode dicir Celso, bueno, hai socavós, xa non baches de... Vamos a ver, aí non leva o alfabet. No, digo... A capa, ora, quero dicir, na segunda fase, que é as beiras rúas deste lado, e a ampliación ali onde vivía o que tiña o curso, sabes? Sí, E aquel que falei, e aquel que me falaras de México, o Parameño. O que paga todo eso leva a capa nova, a gorda. Aquel é de rodadura, vale? Sí. Sabe que é verdad que se meteu moito tempo no medio. Non fixeran capa ali, non? Non fixeran capa. Está fundido, Sí. Non, o seguinte tens que dicir a Vamos a ver, eu non sei... Pero arriba, mismo no edificio. No, xa xirando, xa na parte da baixada. Paso por ali. Está o pulpo xa tamén. Paso por ali. Onde está o coberto Sí, aquel, la que se aplicaron ahora, sí. Ten varios sitios fundidos. Paso por ali, para xa digo, non é a capa a gorda. De todas formas, entendo que esa obra, a primeira parte e a segunda parte, o modificado, acabouse no ano 21. No ano 21. Sí. No, a nova non. A nova está sin facer. O que se fixo? Entendo que debe estar en período de garantía todavía. Pois que non nos pase como en Alexandre Bóveda, sí, que non nos pase como as pistas de tenis, chamade xa, e de o ver, é chamade xa, porque os baches non falamos dunha cousa... Non, está pronunciado, están pronunciados. Bueno, o de Aquilino Sánchez. Está Celso. Fundiuse outra vez. Se ti consideras que non é fundirse, que baixe de aquí a aquí, pois xa é outro tema. Volvemos ao tema de que significan as palabras, pero fundido está. O problema é se sigue fundindo ou non sigue fundindo. Vai fundir, iso vai seguir fundindo cada vez menos, pero vai seguir fundindo hasta que pase moito tempo. Iso como non se sana aí desde abaixo, Paco, non vai haber nada que facer. Vai haber que levantarlo outra vez, facelo como é debido, vai valer. Senón, cada vez baixa menos, porque vai se pisando ela sola. Pero os problemas de seguridade van ser os mesmos. Se non se actúa desde abaixo. Cal foi a actuación que fixestes ahora, que dices que fustes a 9 metros, que decías antes? Que actuación se fixo últimamente? Teuse todo, non? Que vamos a ver, aí os edificios están pola lei bella do plan xeral, que tiñas direito, tiñas que levar o saneamento a baixo. Oxe non, oxe tú, podes darle 3 pisos. No, pero bueno, eso é o que se fixo cando se meteu a calle nova, que se foi abaixo de todo. No, aí foi abaixo de todo. O asunto que leva dicindo Celso é que non se compactou nese momento. Compactouse, pero hai que ver a todo o relleno. Estaba o Cinerré, que estaba... Celso, cando movían para facer baixar aos 9 metros, había columnas e vigas de cemento... Do relleno. Pero mira, cando se retira algo de relleno, dese relleno que é malo, non vale para volver a compatar. Hai que meter o que hai que meter. E compatarlo ben. Eu, de feito, dixera, xo daquela. Están facendo mal, dixera, sabrán o que fan. Dixeras ti, pero ele non sabía. Non sabía. Mas se sabía, non xa. Non, claro, se non fai ben, non funciona.
xa, pero... E vai estar moitos anos revisando. Bueno, tamén nos están dicindo veciños que está un problema que a mellor existía, pero non se vía tanto antes, que o tema dos solares que están sin pechar. A normativa que eu sepa, a normativa municipal non obriga a ter os solares pechados no casco urbano, bueno, non ten especial importancia porque, bueno, neste momento hai moitos e habería zonas que sería prácticamente imposible. Pero hai zonas en que o desnivel entre a acera, entre a beirarrúa e o solar é moi importante. E falo concretamente dunha zona próxima ao novo tanatorio. Non sei se te das conta, indo para o novo tanatorio pola calle Otero Pedrallo, a mão direita hai un sitio bastante perigoso con un desnivel bastante pronunciado. Habería que mirar eso, daste conta, sí. Sí. A raíz deso, pois, vese tamén que hai algún máis, non? Que non é solamente eso. Evidentemente, non se lle pode obligar ao propietario a pechar, porque non existe ninguna norma que o autorice, pero o que se pode facer é colocar unha barandilla ou colocar calquer tipo de sujeción antes de que alguén vai abaixo, porque era unha vía que utilizaban os veciños da zona, que sería, bueno, máis ou menos coñecido, hai zonas que están así, pero hoxe o tráfico de peóns é moito máis elevado polo tema do tanatorio, non? Entón, bueno, pois conviña facer algo, ou mirar que se pode poñer ali algún tipo de barandilla, algún tipo de sujeción para evitar un accidente antes de que se produzca, non? Bueno, sí, pois a mellor esa é a solución, buscar algunha solución que sea, sobre todo, para asegurar que a xente non vai para baixo, porque calquer día que nos tapa que vai un neno con bastante facilidade. Bueno, nada, anunciar que, ao terminar o pleno, pediríamos esta documentación, todos estes plans que estuvestes dicindo. Digo, para aclarar o que fomos falando, dixo Diego que había un plan de rebaixes de bordillos, un plan de rebaixa de bordillos, vou non solicitar por escrito. Por iso digo, vou non solicitar. Ben, vale. Os plans sobre a Nacional 541 enviados ao Ministerio, que o que falaba desde a Casa Azul da Toscaña, supoño que tamén estará aí. O plan de actuación urxente de pasos de peóns, que tamén se referiu ao alcalde, me parece. O do 25 de xullo, que para asumir a titularidade. Entendín eso, non? Sí. Sí, sobre o 25 de xullo. Vale. Nada máis, pois... Una cosa, el próximo pleno será en marzo. No, más que nada es para saber si va a ser antes de marzo por el 8M, tenerlo en cuenta, por si acaso en febrero no va a poder ser, porque el tiempo que hay. No, pero es el extraordinario no tiene que ver, porque ahora estamos con el de enero, porque el de febrero y luego el de marzo. Más que nada que tengáis en cuenta... ¿Qué os hace de marzo? Martes. Sí, no, pero bueno. 7 de marzo, martes, sí.